Eladio Santos explicou que o Plan EDIL, Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local, é unha iniciativa impulsada polo Goberno de España. Os concellos de Barbadás, San Cibrao das Viñas e Pereiro de Aguiar, coa colaboración da Deputación de Ourense, lograron na convocatoria deste ano unha subvención de máis de 4,3 millóns de euros. Son 4 propostas de planes EDIL, que son plans de desenvolvementos integrais de locais, as que se concederon por parte do Goberno de España con fondos FEDER na provincia de Ourense. Son un total de 22 millóns de inversión na provincia, que responden, ademais, a proxectos innovadores que se presentan por parte do Concello ou da Diputación, como direi despois, que responden a criterios e modelos de crecemento urbano, de crecemento de vilas, que garantizan unha vida nas vilas e nas cidades, unha vila máis sostible, un modo de vida máis amable e, ademais, un desenvolvemento económico e unha protección dos patrimonios naturais e culturais. Por primeira vez abriuse a porta que os concellos de menos de 20.000 habitantes puidesen acceder aos fondos FEDER a través da creación das áreas funcionais ou agrupacións de municipios. Son o 60% do financiamento total, que son en global 7.200.000 euros, e quero facer un pouco mención á repercusión que pode ter en Barbadás. En primeiro lugar, recoñecer tamén que ten unha repercusión medioambiental de conexión entre os nosos concellos, pero, por outro lado, tamén ten unha repercusión na mellora de infraestructuras e de dotacións, que no noso concello, con 12.000 habitantes, ten unha relevancia moi grande. Levamos 2 anos os 3 concellos traballando nunha planificación, non? O primeiro que fixemos foi facer unha planificación dos 3 concellos. Tivemos reunións nos 3 concellos con todos os sectores, tanto medioambientais como empresariais, como comerciais, como, bueno, fixemos cada un, non? Pois un análise do que necesitaban os nosos concellos, 3 concellos que son rurais pero moi urbanos. Sobre todo o que nos permite marcar unha folla de ruta clarísima de desenvolvemento e de planificación estratégica dos concellos, do entorno dos concellos conxuntamente. Cada un temos, a veces nos costa casi planificar efectivamente o territorio de cada un. Imaginemos o que supón planificar o territorio de 3 concellos, insisto, cunha poboación moi importante, cunha diversidade de recursos moi grande. Os proxectos aprobados polo Goberno para 23 municipios da provincia de Ourense captan 22 millóns de euros de fondos europeos. A parte do que encabeza Barbadás, o Concello de Ourense recibe 8.730.000 e as agrupacións de concellos encabezadas por Verín e o Barco de Valdeorras perciben 4.365.000 euros cada unha.